A portavoz de Ordenación do Territorio, Urbanismo e Infraestructuras do Grupo Parlamentario do BNG, Teresa Taboas, acadou hoxe, na sede parlamentar, un acordo unánime polo que se insta a Xunta de Galicia a axilizar a tramitación do Plan Xeral da Estrada e a súa aprobación definitiva a través dunha proposición non de lei debatida na Comisión Segunda de Ordenación do Territorio. Taboas argumentou na súa intervención que o Concello da Estrada leva 30 anos agardando por ter un plan xeral de ordenación municipal, o que, ao seu xuízo, provoca a paralización de licencias de construción e graves prexuízos económicos e sociais aos seus habitantes. Para a deputada do BNG é prioritario sacar adiante este plan, por mor da viabilidade no deseño de novas rúas, funcionamento do xulgado, do centro de saúde e centro de día, así como permitir a creación de zonas verdes e equipamentos en xeral. Tras o acordo acadado na Comisión Segunda de Ordenación do Territorio, celebrada hoxe no Parlamento Galego, serán axilizados os trámites para a aprobación definitiva do Plan Xeral de Ordenación Municipal do Concello da Estrada. Taboas concluiu a súa intervención afirmando que dende o Bloque Nacionalista Galego se fará un seguimento do cumprimento deste acordo para que a aprobación definitiva do Plan Xeral repercuta positivamente na calidade de vida dos habitantes do Concello da Estrada. Pastelería Mimela, pasteleiros na Estrada dende hai 20 anos. Pastelería Mimela ofréceche especialidade en chupitos de mousse e pulpas de froitas. Produtos elaborados de xeito artesán, sen aditivos e sen conservantes. Ven e proba a gran variedade de tartas e doces como o bolo rei e os caprichos estradenses ou a tarta bomba. Xeados italianos, artesáns e de Häagen-Dazs. Facemos pinchos e tartas para todo tipo de cerimonias. Pastelería Mimela, a súa pastelería de confianza.